A Xunta de Galicia está poñendo en valor nesta edición de Fitur os seus produtos gastronómicos con indicativos de calidade. Esa posta en valor tamén inclúe as festas gastronómicas. Dentro desta promoción, a Xunta destinou un espazo para as súas festas con interese turístico internacional na que estivo representada a Festa do Albariño de Cambados. Queremos facer unha aposta por dar dar a conocer un Cambados moito máis contido que o patrimonial. Queremos dar a conocer un Cambados onde poñamos en valor a gastronomía e a enoloxía, máis alá tamén da Festa do Albariño. A Festa do Albariño é unha festa de interese turístico internacional, é unha gran festa consagrada, que xa ten 70 anos de vida, pero non é só unha festa, senón que é un escaparate de todos os viños do noso concello e da nosa comarca. Para Cambados, estar en Fitur é un escaparate moi importante. A través da promoción da Festa do Albariño, Cambados consegue unha importante repercusión económica para toda a comarca. Para Cambados é importante desde dous puntos de vista. Do punto de vista turístico, esta é unha feira de turismo, obviamente é importante poñer en valor a Festa do Albariño, é importante poñer en valor Cambados, pero tamén lle dá un pulo aos viños. Darlle un pulo aos viños de Cambados supón darlle un pulo tamén aos viticultores de Cambados. É unha cadea, turismo, viticultura, enoloxía, é unha cadea que está moi vinculada entre sí nos distintos eslabóns e isto vai nos servir para darlle visibilidade. O paso de Cambados por Fitur tamén destaca pola súa participación no stand de Vilas Máxicas de España. Diferenciar a maxia da primavera, da maxia que ten a nosa vila no outono ou que pode ter incluso no inverno, non? Porque non é o mismo visitar Cambados en primavera que visitalo en outono. Cambados tamén estivo presente nos actos da Deputación da Mancomunidade do Salnés. Entre os encontros mantidos, o alcalde resalta a reunión cos embaixadores de China para aumentar a visita de turistas do país asiático.